Grupo Alternativa que la descarta, señora Díaz. Señor presidente, en primer lugar, a nosa discrepancia e protesta por acumular estas dúas preguntas. O señor Tellado fala, como acabamos de escoitar, sobre o plan de Iberdrola. Nos falamos sobre o sector naval público deste país e, ademais, de sector naval como con carácter estratégico. Entendendo o seu carácter estratégico, señor conselleiro, nos gustaría que nos dixera que é o que están a facer vostedes pola comarca de Ferrolterra e, sobre todo, que teñen pensado facer para que as gradas estean cheas de traballadores e traballadoras, pero que fagamos o que sabemos facer en Ferrol, que é a construcción naval, civil e militar, e non jackets, señor conselleiro, que é o que lle gusta moitísimo ao señor Tellado. Voulle plantexar algunha das cuestións que vostedes levan ocultando ou parece que ao señor Tellado lle dan moita gracia, sobre todo porque temos as cifras máis dramáticas de desemprego do noso país. E, sobre todo, señor conselleiro, porque sabe, efectivamente, que non hai carga de traballo real para facer barcos despois de ter levantado o veto e de xa non estar o señor Almunia na nosa comarca. Señor conselleiro, supoño que sabe que nos orzamentos do Estado non se consigna ningún céntimo de euro para estas tarefas. Supoño que coñece de primeira man que os seus feitos para a defensa do sector naval público en Ferrolterra son cero patatero, porque non consignan ningún céntimo de euro, nin siquiera formalmente, os 5 millóns de euros que tiñan concitados, digo formalmente, en papel, para ese dichoso dique flotante que vostedes defendían. Sí, señor conselleiro, que vostedes defendían. Por tanto, non hai nin investimentos de I+D+I vencellados como se defenden a nosa comarca xustamente a universidade, nin tampouco hai investimentos productivos cando falamos desa carencia do dique flotante. Agora, xunto con a señora Paula Prado, van ter a outra persoa relevante do Partido Popular que xa nos dixo os ferrolanos ferrolás que non se pode construir o dique flotante. Debe ser certo, porque, insisto, vostede no seu orzamento ningún céntimo de euro. Pero mire, señor conselleiro, nos gustaría saber, e volven a pedir os comités de empresa, que nos diga cando van a recibir aos traballadores dos comités de empresa. Nos gustaría saber cando se van a poñer a traballar no plan industrial, ese plan que xustamente definiría que nos vamos a dedicar en Navantia Fene. E tamén lembrolle que en Navantia Fene volven a falar os enxeñeiros que algo saben de isto, señor conselleiro, nos din que son materias incompatibles. Ou facemos jackets ou facemos barcos. Pero non podemos facer eso a vez xustamente porque ocupa, como sabe, a grúa pórtico. Entón, aclárenos a que nos vamos a dedicar e díganos a que vai facer vostede, polo menos no escaso tempo que nos queda de legislatura. Porque na nosa comarca, guián de guián, señor conselleiro. Nada de nada. Nada máis e moitas gracias.